Ben, pois comezamos xa con esta asamblea online que, como xa indicamos, vai ter un formato no que imos primeiro a facer un relatorio explicando cal é a situación actual, como chegamos a esta situación e que previsións hai no futuro inmediato, e teredes sempre accesible mediante o chat as posibles achegas, consultas, suxestións que queirades enviar. É certo que moitas e moitos de vós xa o fixestes a través do formulario, esas xa están todas recollidas, procuraremos ao final deste relatorio inicial ir dando resposta a todas elas. Hai algunha das cousas que enviastes, das preguntas que enviastes que son moi particulares e para non facer especialmente tediosa a asamblea, o que faremos é a esas persoas contestarlle mediante correo electrónico explicándolle a súa situación particular, porque eran cuestións moi particulares. En todo caso, todas as cuestións xerais que entendemos que afectan a un número importante de xente, molas contestar todas e todos, a todas e todos. E, bueno, comezamos, por tanto, xa a asamblea. Eu, para que non me coñeza, son Suso Bermello, son o secretario nacional da CIGA Ensino. O que estades vendo aquí é unha cara, por detrás de todo este traballo que vimos explicar agora, hai moita xente que se leva deixado horas e horas de traballo, como poderedes comprobar. Levamos desde o sindicato moitos meses, pero especialmente dende mediados de decembro, unha vez que se coñeceron os borradores do Real Decreto e unha vez que se coñeceu xa como era a nova Lei 2021, traballando tanto nas negociacións como en asambleas que, como sabedes, fixemos na segunda quincena de xaneiro para explicar toda a situación por todo o país, asambleas que facemos como sempre, como todos os anos, como todos os trimestres en cada un dos centros do país, en donde levamos especificamente este tema nas horas do día das asambleas. Ben, o certo é que o que non imos facer nesta asamblea de hoxe é, digamos, mirar atrás, porque, primeiro, hai moitas e moitos de vós que xa participastes en todas as asambleas e faríamos esta asamblea longuísima. Vou simplemente decir do que non imos falar, para que teñades claro, para centrarnos no momento actual. Non imos falar, por exemplo, da nosa posición histórica sobre o acceso diferenciado, que é claramente diferente ao modelo que vai haber este ano de concurso, por un lado, ese acceso de concurso e as oposicións por outro. Digo que é diferente porque nós temos un modelo, pero, como sabedes, e os que nos seguides habitualmente sabedes que é diferente, pero non vou centrarme nel porque iso xa, digamos, pasou xa no capítulo anterior. E eu creo que agora todas e todos que estades creo que máis interesadas en saber é cal é a situación actual. Non nos imos a centrar tamén, ou tampouco, nos problemas que, desde o noso punto de vista, ten un sistema como o do concurso. Esa altísima afluencia que pode haber de participantes de calquera comunidade autónoma. É certo que na nosa, xa co coñecemento que temos agora de que o perfil lingüístico vai ser determinante, pois, bueno, digamos que temos unha maior protección, non? Pero é certo que vai ser seguramente un abarrote de solicitudes e con un sistema que, bueno, digamos que dificulta bastante todo. Non nos imos a centrar tampouco nas ataduras que temos por ser docentes e ter unha lei que non está pensada para os docentes e por ser galegos e ter unha legislación estatal que nos condiciona de unha maneira moi importante. Iso todo queda atrás, sabedes que iso que nestes nas asambleas nos centramos especialmente neste tema e o importante agora é o momento actual. E o momento actual é que estamos nunha situación evidentemente trascendental. A partir das mesas sectoriais que se celebraron esta semana e anterior, estamos xa, digamos, casi no momento definitivo, no momento no que a Consellería xa anunciou cal é a oferta que se prevé tanto para o concurso excepcional como para o concurso oposición extraordinario. Hai uns criterios, hai unhas decisións adoptadas por parte da Consellería despois de debatelas na mesa sectorial, con independencia de que algunhas coincidísemos e outras non, e hai unha cuestión que eu creo que a ninguén se lle escapa, e eu creo que é fundamental resaltada, e que aí ver nesta primeira imaxe que veredes en pantalla, que intenta facer ver a que se debe o cambio da Consellería nestes momentos. E ese cambio hai que entendelo polo papel que a CIGA Ensino xogou neste momento, en todos estes procesos. Mira, aí o que tedes é uns datos que son coñecidos de todo o mundo, pero que é importante telos claros. Ese 11 de xaneiro, cando a Consellería nos convoca a CIGA Ensino e nos explica que ese mesmo día se vai a comunicar nunha roda de prensa cal vai ser a oferta para as oposicións ordinarias deste ano, o que nos encontramos é con os datos que nos dan esa reunión. Unha reunión que foi media hora antes de que o conselleiro
fixe esa roda de prensa. E nos falan de 500, 600 prazas, eso que nos din naquel momento, para o concurso excepcional. E nós naquel momento xa lle dixemos que tiñamos, estábamos a 11 de xaneiro, e tiñamos xa naquel momento avanzado, é certo que nos faltaban moitísimos datos, pero tiñamos xa avanzado un estudo, o estudo que era xa desde hai semanas temos totalmente rematado, e un estudo que, polos nosos cálculos, o que nos indicaba clarísimamente é que, como mínimo, debería haber o doble desas plazas. E así o fixemos ver nesa reunión. Pero non só nesa reunión. A partir de aí, durante o mes de febreiro, demoslle traslado en varias ocasións a Consellería de cales eran os criterios que o sindicato estaba adoptando para interpretar a lei e para facer os nosos cálculos. E, ademais, fixémoslle ver que isto non é unha posición, un concurso ordinario. Non estamos nun ano normal en onde a Consellería, para que vos fagades unha idea, chega a mesa historial, dinos que houve tantas xubilacións e que vai chegar tantas plazas. E as distribúe por as especialidades. E a única información que nos dá é, pois, en cada especialidade hai un número de interinos. Nada máis. Non. Estamos nun momento no que nós, como organización sindical, estamos no noso legítimo dereito a exixir que se nos dea toda a información da orixe de cada praza. E iso é o que, evidentemente, nos sitúa nun escenario totalmente diferente. Nesta outra imaxe que veredes agora, isto é simplemente un exemplo, unha foto, non ten moita calidade, pero é un exemplo do traballo que no que nos centramos desde o mes de decembro ata aproximadamente mediados de febreiro, despois tivemos que perfilalo máis. Fomos identificando todas e cada unha das prazas ocupadas nos CADPs, nos destinos provisionais. Fixémolo, como veremos máis adiante, por varios sistemas. Un deles mirando ao profesorado interino, outro mirando a todos, eso explicámoslo agora. O que está claro é que nós, como sindicato, tiñamos a principios do mes de febreiro unha foto absolutamente fiel de cal era a situación de todas e cada unha das prazas ocupadas dende o ano 2015 a este curso por todas as persoas nos destinos provisionais. Sabíamos, polo tanto, quen levaba todos estes anos na mesma praza, sabíamos quen foi cambiando de centro, pero leva traballando ininterrompidamente, é dicir, todos os cursos durante estes anos, e sabíamos tamén quen, con unha antigüedade inferior a 2018, levaba desde o 18 para aquí traballando en diferentes centros. Ben, con esa información, o que fixemos, e iso veredlo nesta seguinte imaxe, foi, evidentemente, participar desta información, trasladar esta información á Consellería. E explicámoslle cales eran os nosos criterios. E explicámoslle, ademais, que íbamos a fiscalizar o seu traballo. E que, desde logo, se a oferta iban ser desas raquíticas 500 ou 600 plazas, nós, desde logo, non descartaríamos calquera tipo de acción porque entendíamos que se estaban furtando un número importante de plazas que a lei, nesta ocasión, obriga a ofertar. E aí tedes unha explicación moi esquemática. Isto que estades vendo non nos estades vendo simplemente aquí, está colgado na nosa página web. Procuramos en todo momento dar absoluta transparencia aos pasos que fomos dando e iso é, digamos, o criterio co que traballamos. Fixemos unha contabilización, como vos decimos, de todos os CADPs, fixémola de dúas maneiras. Primeiro, contamos a todas as persoas que participaron nos CADPs, fosen funcionariado de carreira ou non, porque entendemos que nas prazas, que son as menos, da disposición adicional sexta, non era preceptivo mirar só para o persoal interino, sino que se podían mirar para todas as prazas ocupadas con carácter temporal, entendendo temporal todo o que non é definitivo. Mas fixemos o mesmo cálculo con todas as persoas que eran internas. Que fixemos? E era o que víades na imaxe anterior. Que fixemos? Bueno, revisamos todas as prazas, como vos digo, ocupadas por persoas que estaban na mesma praza dentro do ano 2016. Computámolas. Despois, vimos aquelas persoas que foron cambiando de praza, de acordo? Diferentes das anteriores e que tiñan tamén unha antigüidade anterior ao 2016. E por último, iso dábanos unha cifra que en bruto sería o total de persoas interinas, por un lado, e en outro caso, solamente miramos todas as vacantes, que cumplirían os requisitos da Lei 2021. E despois, posteriormente, o que fixemos é, descontando todas estas prazas, que profesorado quedaba con antigüidade dende o ano 18 até aquí, e esas eran as prazas que nos levarían ao que é o concurso oposición. Porque neste proceso, que xa explicamos naquelas asambleas de xaneiro, hai que ter en conta que estamos diante dun dobre proceso.
derivado desta lei. Por un lado, hai unhas plazas que teñen que ir a un formato de concurso de méritos en fase de oposición e despois hai outras plazas que teñen que ir a un concurso de oposición cun sistema ou do Real Decreto que aínda non se publicou. Lembraredes os que estades un pouco máis pendentes de todo isto, que nós xa fomos moi críticos co Ministerio e houbo quen pediu algunha organización sindical que non se convocasen as oposicións deste ano mentre non se publicase o Real Decreto e estamos a día 2 de abril e o Real Decreto sin publicar. Creo que era obvio que iso teria sido un erro facelo así. E despois hai unha cuestión que é fundamental e que tamén dixemos por activa e por pasiva e que o decimos sempre, falemos con quen falemos porque temos o mesmo discurso sempre. Aquí hai que atender o dereito ao traballo das persoas. E o dereito ao traballo das persoas implica a calquera persoa. A persoa que é unha persoa interina de vello, a persoa que leva moi pouco tempo traballando no ensino público ou a persoa que nunca traballou. E hai que intentar buscar sempre facer combinar, na medida do posible, todos os dereitos. De aí a nosa proposta histórica do acceso diferenciado. Bueno, pois nesta situación encontramos que este ano, como sabedes, hai unha oposición, digamos, ordinaria, con moitas prazas. Teremos tamén un concurso excepcional. Evidentemente, se vos fixades, é obvio, que cada un deses procesos teóricamente beneficia a un colectivo ou a outro, e o ano que ven e o seguinte teremos uns procesos extraordinarios en donde, digamos, que o sistema, sendo de concurso oposición, será, digamos, un poquinho máis fácil que o proceso actual. Con todos estes datos que vedes aí, isto nos explicamos na Consellería, dixemos a Consellería como entendíamos nós que facer as cousas. Evidentemente, a decisión era da Administración, non era nosa, pero o que explicamos é, cando cheguedes, cando nos presentedes os datos, evidentemente, nós imos a contrastados con isto. Pois o que podedes ver a partir deste momento e na seguinte gráfica é cales son os datos, estes datos, estas cifras que parten en todo momento de datos oficiais da Consellería. E é moi importante fixarse nesta foto da actualidade a día de hoxe do profesorado interino, porque todo isto que dá lugar, evidentemente, á aplicación da lei. Agora mesmo, con datas sempre do 30 de setembro do ano 21, hai 3.918 persoas interinas que traballan todo o curso e con xornada completa. Pois ben, destas persoas hai 1.904 que cumprirían, e isto sempre tendo en conta os criterios que aplica a Consellería, que cumprirían os artigos e as disposicións adicionais da Lei 2021, 1.904. Ben, pois, unha vez aplicados os descontos, que despois tamén repasaremos, habería 1.216 prazas que xa cumpren os requisitos porque non teñen funcionarios de carreira, etc. E, polo tanto, esas son as que se teñen que ofertar segundo os datos iniciais da Consellería. Unha cousa moi importante, estamos diante duns datos iniciais. Nós xa temos detectado erros. Estamos na fase de elaboración dun estudo pormenorizado do que nos ofreceron. Despois entraremos en detalle. Poden cambiar estas cifras? Sí, evidentemente poden cambiar. Poderían ser menos? Home, entendemos que non. Entendemos que non poden ser menos, entendemos que o traballo da Consellería está ben feito no mínimo e entendemos que pode haber erros, pero para incrementar. Pero, tampouco podemos descartar que haxa erros e, de feito, algunhas comunicacións nos ten enviado algún profesorado onde se nos advirte de que hai algunha praza que podería non sair. Son moi poucos exemplos, pero, algún temos recibido. Aí vedes que desas 1.216 prazas, hai 1.101, como ben sabedes, que saen a concurso e 115 que saen a oposición. Pois ben, esa resta de 1.904 a 1.206, esas 688 prazas que a Consellería restas por varios motivos. Das prazas que van ao concurso, das 1.101, o que fan é restar 651. E restanas polos seguintes motivos. Primeiro, restan 150 porque hai persoas titulares con reserva da praza. Despois tamén veremos algúns exemplos concretos. Restan 44 porque hai cargos directivos que están en prazas que ao mesmo tempo, digamos que o seu desconto horario deu lugar a que se ofertara no CADP unha praza de persoal interino. E hai 107 que son outros casos nos que despois sí que pararemos con un pouco máis de detalle, especialidades non vixentes, extinguidas, profesorado especialista, etc. Hai nese recadro verde que vedes aí un dato tamén que é moi relevante. O profesorado interino actual, traballando, que tenga unha antigüedade anterior ao ano 15-16 é de 1.263. É dicir, dos 3.918 compañeiros e compañeiras que este ano teñen un contrato por todo o curso, hai 1.263 que teñen unha antigüedade anterior
ao ano 15-16. E isto lévanos a unha reflexión moi importante, importantísima. Primeiro, o profesorado interino actual diferenciase moito do profesorado interino de hai 12, 13, 14 anos, en donde había unha desproporción maior. Por qué? Pois porque entre o ano 2007 e 2009-10, é certo que no 10 e 11 tamén houve, pero as ofertas fortes foron entre o 7 e o 9, houve unhas ofertas masivas de oposición que provocaron que unha porcentaxe moi elevada de profesorado interino aprobase aqueles procesos selectivos. E, polo tanto, caeu a porcentaxe de profesorado interino naquela altura a un 5%. Foi naquela altura a porcentaxe máis baixa de todo o Estado. Claro, cando despois nos anos seguintes chega Feijóo ao poder e se produce a crise do ano 2008 e que sobre todo se evidencia, como ben sabedes, no 10, 11 e 12, o que se produce son conxelación de oposicións, tasas de reposición moi restrictivas e, por tanto, disparase o número de profesorado interino. Pero, claro, dispararse en Galiza foi chegar a unha media do 14, 15, 16%. Ese dispararse nos resto das comunidades autónomas foi chegar, en algúns casos, ao 40 ou 50% de persoas interinas. Esa cifra que vedes aí, o que nos ten que levar a todas e a todos é unha reflexión. Se a día de hoxe hai 1.263 compañeros e compañeras que teñen esa antigüedade, hai unha cuestión bastante clara. Quen pense, e, sobre todo, quen lle vendeu a moitas persoas que os interinos e as interinas con maior antigüedade teñen garantida unha praza, mentirles. Así de claro. Hai no baremo, o baremo é un baremo suficientemente amplo e aberto como para desequilibrar o resultado final do concurso, como analizaremos nunha asamblea posterior. E que, como moitos de vos sabedes, hai dicir informa sobre todo o que é o Real Decreto, onde se ve cal é o reparto de puntos. Solamente son 7 puntos de antigüedade dun total de 15. Por tanto, persoas con menos antigüedade, pero con máis puntuación en outros apartados, poderán, evidentemente, optar esas prazas. Iso é fundamental. Esas son as cifras coas que xogamos, coas que nos encontramos na negociación e agora, nesta seguinte imaxe, o que ides poder observar pois esas preguntas que todas e todos nos temos que facer para saber se a praza debe sair ou non debe sair. É fundamental ter moi claro, que todo o mundo teña moi claro, por que debe sair unha praza ou non debe sair. A primeira pregunta é: hai unha praza que está ocupada por unha ou por varias persoas interinas, poden ser varias, é dicir, unha ou varias, dá igual, unha praza nun centro educativo que estivo ocupada durante estes anos, de acordo, desde o CADP do 15-16, por varias persoas, sempre interinas. Ben, se iso é así, esa praza cumpre o que di a disposición adicional sexta, a 16 da lei. Polo contrario, o que se mira na disposición oitava non é a praza, sino que son as persoas. E o que se mira é, hai unha persoa interina que este ano ten interinidade a tempo completo e que esa persoa leva traballando para a Consellería desde antes do 16, dá igual en que centro fose, ela leva traballando. Bueno, pois entón, esa praza hai que computala pola disposición adicional a oitava, pola DA8, de acordo? E despois, hai unha praza diferente, evidentemente, das anteriores, restadas estas, que leve ocupada por persoal interino, e dá igual aquí tamén que fose unha ou varias persoas, porque o que se mira é a praza, non a persoa. Desde antes do 18, bueno, pois entón esa praza hai que computala polo concurso oposición extraordinaria. Evidentemente, a cifra da disposición, do artigo 2, é dicir, do concurso oposición, vai ser moi inferior á cifra do concurso excepcional, evidentemente. E unha cuestión fundamental que ten que ver con moitas das preguntas que trasladastes, que nos mandades por correos, que nos consultades nos locais do sindicato e nos centros. Unha vez que nos fixemos pública, e agora entraremos nese detalle, a trazabilidade da praza, é dicir, que prazas hai e por qué, houve moita xente que identificou que iso quería decir que as prazas que aparecían aí eran as que iban sair na oposición. O que vai sair na oposición é un número de prazas, un número, non a praza. É dicir, e eu sei que outro día ainda vi un comunicado por aí que dicía que as prazas eran do persoal interino que se ocupe. Non, por favor. Iso é mentirlle a xente descaradamente. É dicir, nunca, en ningún proceso, no ensino público, nunca, se ofertaban prazas ás oposicións, prazas de centros. O que se fai é computar o número de prazas que teñen que sair.
de acordo? E como neste caso a lei é prescriptiva, é restrictiva, indica claramente cales son os requisitos, nós o que exiximos a Consellería é queremos a trazabilidade, queremos saber exactamente que prazas son e se cumplen ou non os requisitos para poder fiscalizar o vosso traballo, para poder controlar o voso traballo. E iso foi o que nos proporcionou a Consellería. Deu-nos a trazabilidade das plazas. Despois já entraremos en detalle dos problemas que nos está dando. Non? Moi ben, pois entón, que saia unha praza, no documento que colgamos no sindicato, onde aparece que no Instituto X ou no colexio tal hai unha plaza que cumpre a disposición adicional sexta ou oitava, non quere dicir que quen aprobe a oposición o concurso vai ir para esa plaza, ni muitísimo menos, eso ten que quedar clarísimo. As plazas só se dotan por concurso de traslados. E o concurso de traslados participa o profesorado en prácticas ou funcionario de carreira. Por lo tanto, na adxudicación de destinos que acabamos de ver do concurso de traslados que se publicou onte, hai prazas nesta adxudicación e algunhas desas prazas aparecen nese documento. Quere dicir que se van a borrar? Non, simplemente que a Consellería o que fai é un cómputo e fai un cómputo e unha fotofixa no momento. É dicir, no momento que a Consellería fai o seu estudo, que é a data 30 de setembro do ano 2021, esas son as plazas que cumplen o requisito e esas son as plazas que van sair, con independencia do que pasen nos concursos de traslados. Iso é unha cuestión fundamental. Ben, se quitades ahora a imaxe da pantalla, se fices a favor. Non, espera, pasade un momentinho, coa miña imaxe. Se quitades esa imaxe coa miña ahora, antes de empezar a explicar outra cousa. Mira, vale. Mira, de ahora sí que vamos a entrar a explicar o tema das excepcionalidades, porque é un tema que evidentemente preocupa muitísimo, a nos evidentemente tamén nos preocupa, pero temos que ser claros e dar toda a información con máximo rigor posible. Despois veremos nos motivos, cando falemos deses motivos dos outros, pero vou adiantar xa algúns casos concretos de que son motivo da vosa preocupación. E vamos a centrarnos en especialidades que non se poden ofertar ás oposicións, porque non aparecen, non forman parte das especialidades legalmente recoñecidas polo Estado. Vos sabedes que nós, como docentes, somos un corpo estatal, somos corpos estatais, e todo o que é a normativa que regula as nosas condicións de traballo, o noso ingreso na función pública, depende da normativa estatal, neste caso, do Real Decreto de Ingreso e Acceso. Hai tamén, para todos os corpos, un Real Decreto, onde aparecen as especialidades que existen. De acordo? Moi ben, entón, hai especialidades que a Consellería crea, dota de listas de interinos, pero esas especialidades non se corresponden con ninguna especialidade dos Reis Decretos. Hai dúas que, polo número de persoas afectadas, son as que máis destacan. Unha é a de orientación do corpo de mestres e outra é a de prácticas e actividades do corpo de profesores técnicos de FP. Son diferentes as casuísticas, vale? Son diferentes, nacen en momentos distintos e por cuestións diferentes, pero digamos que as dúas se simplifican polo número de persoas afectadas, pois un exemplo de especialidades que non poden ser ofertadas porque non existen esas especialidades a nivel legal, a nivel estatal. Despois están as prazas que se denominan de profesorado especialista e aquí habería dous grupos. Un grupo moi numeroso, que é o profesorado moi numeroso en cifras xerais, non, digo, proporcionalmente entre os que son especialistas. Un grupo que son o profesorado especialista de FP. O profesorado especialista de FP está regulado, estaba regulado previamente nun Real Decreto do ano 95 e agora na nova Lei Orgánica de FP, que se acaba de publicar esta semana, aparece novamente regulado. Entón, son compañeros e compañeros que son contratados pola Consellería. É certo que cada comunidade autónoma fai un modelo diferente. Na Xunta, o que se fixo desde sempre foi que para contratar profesor especialista ábrese unha lista de interinidades, como se fosse unha lista ordinaria, e o que se fai é contratar para determinadas especialidades a profesorado. É dicir, o funcionamento da lista é exactamente o mesmo que calquera outra lista, pero non son especialidades que aparecen recoñecidas e, ademais, foi ese profesorado contratado como profesorado especialista. Bueno, pois, esas especialidades non poden ser ofertadas precisamente polo mesmo motivo. Outro grupo, moito máis reducido, pero que a Consellería aplica o mesmo criterio, é o profesorado de jazz do Conservatorio Superior de Música da Coruña e faino, pola información que nos trasladou nunha reunión que tivemos con eles para que nos explicasen o motivo, por un Real Decreto que existe desde o ano 2010 e onde tamén se recolle expresamente que para os casos dos estudos artísticos superiores
se pode contratar a profesorado con independencia de que teña ou non a titulación ou con independencia de que sexa estranxeiro. Parece así regulado e o proceso de contratación deste profesorado foi precisamente pola modalidade de profesorado especialista. Estes serían os exemplos así, digamos, que afectan a máis persoas, non? Ainda que en cifras xerais non é unha porcentaxe moi elevada. Despois, evidentemente, hai tamén outras especialidades, onde igual solamente hai unha ou dúas persoas afectadas, pero, bueno, evidentemente, pues, a preocupación de todas as persoas, que aquí estaredes varias, que estaredes nesa situación, pues, é enorme, porque levades algunhas sendo interinas moitos anos e agora o que vedes é que nun proceso, bueno, desde a vosa perspectiva, sin saber como sería a resolución do concurso, pero todo indicaría que teríades moitas facilidades, non? Porque teríades o tope de puntuación na fase de antigüedade, bueno, pues, non poderedes presentar a praza que ocupades porque esa praza non se pode cubrir con funcionariado de carreira. Entón, bueno, evidentemente é un motivo de preocupación enorme, como comprendedes, nós tamén estamos moi preocupados, pero a preocupación nosa non vai simplemente polo feito de que non se oferten estas oposicións de concurso, senón tamén polo día despois, porque, como sabedes, temos agora mesmo unha espada de Damocles en riba de todo o profesorado interino, co acordo sindical de Comisión UGT CESIF co Estado, que se traslada ao Estatuto Básico do Empregado Público e onde se di que calquera tipo de acordo que supere o tempo máximo de permanencia de profesor interino superior a 3 anos será nulo de pleno dereito. Nós, desde logo, imos defender que na aplicación ao ensino público ese concepto de tempo superior a 3 anos non se pode aplicar ao profesorado. Imos defender que cada contrato interrumpe o anterior e, por lo tanto, non hai ninguén que este máis de 3 anos, sino que cada persoa está durante un ano, pero é certo que a propia Consellería recoñeceu que que non saben exactamente que é o que vai pasar. Bueno, por lo tanto, esa é a situación, non sei se, espero que quedase un pouco clara, calé, non imos entrar en temas de baremo, despois tamén podemos contestar alguna cousa, e agora sí, na imaxe seguinte, poderedes ver na seguinte a esta. Ben, aí tedes un exemplo do que nós publicamos esta semana. Nós o que fixemos foi, partindo dos datos que nos ofreceu a Consellería, e agora explico-vos unha cuestión importante. A Consellería, nesta ocasión, hai que recoñecer, e hai que facelo, hai que recoñecer, que cumpriu parcialmente ca súa palabra. E digo parcialmente. O que fixo foi darnos 15 follas de cálculo, 15, así, a monte, que para traballar con elas houve que facer un traballo, moi complicado, moi complicado. Eu, falando cos compañeros e cas compañeras que nestes días estiveron así máis encima de todo este tema, eu pensaba nese símil sobre o que é información e o que é ruido informativo, un pouco as redes sociais. Tivemos moitísima información, temos moita información para traballar? Sí, pero moita é ruido, e dificulta moitísimo facer o noso traballo. O que tedes aí, que parece unha cousa que non é nada, levounos toda unha tarde inteira hasta a noite de traballo para poder sair o propio día da mesa sectorial e podervos ofrecer esa trazabilidade das prazas que saen. É probable que algunhas de vós estiverades un pouco o tanto dunha polémica que existiu, porque houve organizacións sindicais que, en vez de facer o traballo, preferiron plaxear o noso, quitarlle o noso logo e publicalo co seu. Bueno, eu creo que iso un exemplo perfecto do que non se debería facer nunca. Creo que non debe facer nunca ningún sindicalista, ningún profesor, ninguna profesora, pero en todo caso creo que retrata a cada quen e non vou parar ningún minuto nese tema. Aí tedes varios exemplos que, a ver se son capaz de que vexades un pouco a diferenza entre unhas disposicións e outras. O primeiro caso, nesa Escola Superior de Estudos Superiores de Deseño, no Antonio Faílde, hai unha praza de volume e aí pon de aumento. Que quere dicir? Pois quere dicir que nesa praza, isto é sempre partindo da información da Consellería, de acordo? Ben, quere dicir que hai unha praza, que nesa praza hai unha persoa interina e que esa persoa interina leva sendo interina desde antes de 2016, pero que non leva nese centro todo o tempo. En outros cursos estaría, pois, da igual, donde fose. Que quere dicir, no caso, por exemplo, do mestre Mateo, que hai 2 prazas da DEA 6 pola especialidade de talla en pedra e madeira. Bueno, pois quere dicir que, ao contrario do exemplo anterior, aquí habería 2 persoas interinas
E esas dúas persoas interinas sí que levan traballando nese centro dende xaneiro do 16, é dicir, desde os destinos provisionais do 15-16. E, evidentemente, tanto no caso anterior de volume como neste caso de talla en pedra e madeira, ninguna desas prazas se ve afectada pois porque haxa un liberado sindical, un deputado, unha alcaldesa en servizos especiais, unha persoa en comisión de servizos de concilia noutro centro, un cargo directivo que é desa especialidade, non hai, entón esa praza ten que ofertarse. Nos exemplos que tedes abaixo do infantil sería exactamente o mesmo. A escola infantil a unitaria de Carnés, o que tedes aí é que hai unha plaza da DEA 6 de educación infantil. Pois ben, se a información da consellería é correcta, nesa unitaria hai unha persoa, a mesma persoa, que leva todos estes anos aí traballando. Mentres que, por exemplo, no colexio, no CEIP de Carnota, en onde aparecen dúas prazas polo día 8, habería dúas persoas interinas. Esas persoas teñen que ter unha antigüedade anterior ao ano 16, pero estiveron nestes últimos anos nos centros que lles cadrou. E na imaxe seguinte, ides ver o mesmo, pero para as prazas que van sair ao concurso oposición extraordinario. E aí vedes, por exemplo, vamos a mirar somente un exemplo, matemáticas no Manuel Murguía de Arteixo. Aí di que teñen que sair dúas prazas polo artigo 2. Pois esas prazas do artigo 2 serían dúas persoas interinas que teñen elas unha antigüedade anterior ao ano 16, aínda que elas non estiveron todos estes anos no Manuel Murguía, sino que estiveron nos centros que lles cadrou. Ese sería un pouco a explicación. Agora, nesta outra imaxe, imos resumirvos cales son os motivos, ainda que xa adiantei parte deles, para facer os descontos sobre o total das prazas que cumprirían os requisitos. Aí vedes o que sería unha portada dun documento que aínda non podemos publicar, non sei se nos dará tempo publicalo hoxe ou mañán, porque o traballo é tremendo. Despois mosaremos unha imaxe do que estamos facendo, pero, bueno, está ocupando a varias persoas facendo un traballo intensísimo e por iso vos dicía o do ruído informativo, neste caso o ruído de información da Consellería. En vez de darnos, digamos, os datos xa filtrados e con facilidade para identificar as prazas, estámoslo facendo exclusivamente nós. Ben, aí tedes os motivos polos cales se poden descontar ou se van descontar prazas. O motivo número 1, como vos dicía, é que exista profesorado definitivo que teña unha reserva da praza ocupada por unha persoa interina, unha comisión de servizos, unha comisión porque, imaginadevos, hai un director ou unha directora que está en comisión de servizos noutro centro, pero reserva a súa praza aí. Ou servizos especiais, cargos políticos, etc. E tamén, por suposto, todas as persoas que temos permiso sindicado ou liberación a tempo completo. Evidentemente, en todos estes casos, falamos de profesorado con destino definitivo. O motivo número 2, e aquí é un dos cambios tamén importantes do que deu de sí a negociación da mesa sectorial, porque houve unha rectificación da Consellería que é importante. O motivo número 2 é o desconto por cargos directivos. Que quería facer na primeira proposta que presentou na mesa a Consellería? Quería ter en conta todos os centros educativos do país, agás os de infantil e primaria. Entón, claro, imaginádevos o que sería que se descontaran as horas dos cargos directivos de todos os institutos, de todos os centros públicos integrados, de todos os centros, sin distinción. Da igual que fora un instituto pequeniño, que fora un centro grande. Claro, eso levaría a unha reducción moi importante de postos para o concurso excepcional e para o concurso oposición extraordinario. Bueno, eso foi unha das cousas que se conseguiu na negociación, que conseguimos que rectificase a Consellería, e entón o que fai é computar exclusivamente os centros tipo A. Os centros tipo A son aqueles centros que teñen máis de 1.350 alumnos, de acordo? Entón, aí o que fai a Consellería é revisa as prazas que nos exemplos anteriores, non, as que acabades de ver nas imaxes anteriores, que terían que sair pola DEA 6, pola DEA 8 para o concurso ou polo artigo 2 para o concurso oposición, e se hai algunha persoa que teña reserva de posto de traballo, no caso dos centros tipo A, un cargo directivo desa especialidade, de acordo? Pois entón o que fai é retira esa praza do cómputo das prazas.
prazas. E o motivo 3, ese motivo de outros, pois é eses exemplos que puxemos antes, non? Todas aquelas prazas de especialidades non vixentes. Antes puxemos os exemplos, digamos, das que están actualmente traballándose con listas de interinos, pero que non forman parte dos reis decretos. Hai algúns casos moi pequeniños, falamos de 3, 4, 5 persoas, pero que tamén as temos identificadas, de especialidades, son neste caso de artes plásticas e deseño, e de FP, que desapareceron as especialidades, é dicir, non existen a día de hoxe, pero hai profesorado ainda que se mantén traballando. Bueno, pois esas plazas tampouco poden sair, non? Na imaxe que podedes ver a continuación, aí tedes na fase na que estamos agora mesmo, que é unha fase de facer unha revisión centro a centro de todas as prazas que saen pola DEA 6, pola DEA 8, polo artigo 2. Lembremos, DEA 6, persoas que, prazas ocupadas por interino desde o ano 16, DEA 8, persoas interinas con actividade desde o 16, artigo 2, para o concurso oposición, prazas desde o 18. E o que estamos facendo é, partindo desa información en bruto da Consellería, que non hai Dios que, perdonando a expresión, que lle mete o dente porque é complicadísimo, o que estamos é revisando, bueno, a través de, como podedes observar aí, unha captura pantalla dun Excel, a través de cruces de bases de datos, pois identificando onde hai prazas que, desde o noso punto de vista, puidese haber algún tipo de erro, e o que, bueno, e sobre todo, o que faremos, a nosa intención é, si somos capaces de acabar, sería facer público todo este estudo, é dicir, que estivera a disposición de todo o profesorado, porque entendemos que esa é a maneira de que cada un de vós, que estades nos vosos centros, que sabedes, bueno, ou queredes saber, porque moitas veces é moi difícil saber se a praza está ocupada por unha persoa con reserva de posto de traballo ou non, pero, bueno, queredes saber, bueno, pois con esta información, unha vez que a publiquemos, esperemos aportar algo máis de luz, non? E que, cando vexades que hai unha praza que non sae, digades, mira, polo menos na información que traslada a CIGA dos datos de Consellería, que pode ter erros, porque isto é complexísimo. Pero, bueno, queremos que non nos vai a ver e diredes, bueno, pues aquí por esta información, a praza que ocupo agora mesmo, ou unha praza, da igual que ocupes ti ou non, unha praza que ti coñeces, pois esa praza non sae e aquí di que non sae porque hai un cargo directivo. Ou aquí di que non sae porque hai unha persoa con reserva de posto de traballo. Bueno, pois é probable que poidades vos mesmos con facilidade de investigar e dicir, resulta que non é certo, que isto é un erro, non? E trasladarnos esa información. Nós, evidentemente, isto todo vai ser nun prazo moi breve de tempo. Si somos capaces de publicar nesta fin de semana, daremos vos a todo o profesorado un prazo moi reducido de tempo para que revisedes. Vai ser, xa vos lo digo, no caso de que deamos publicado entre hoxe e mañá será ata o luns a noite. Se non désemos publicado na fin de semana sería o martes a noite, porque nós temos nas 24 horas seguintes que facer unha revisión de todo o que nos mandedes. Nós, en paralelo, imos estar traballando tamén e revisando cos estudos que nos fixemos, que evidentemente é o que nos aporta máis información, para poder trasladarlle a Consellería antes do xoves 7, porque nos comprometimos todas as achegas que facemos. Hai algunhas prazas, xa vos digo, que non van a aparecer ningún destes documentos e que xa nos trasladaste a algún de vos que deberían ser ofertadas, e nós xa temos algunhas controladas. Todo o que nos detectemos, todo eso será proporcionado a Consellería, e o que lle pediremos a Consellería, evidentemente, é que se algunha praza non sae, que se nos justifique documentalmente cal é o motivo de que non sae. E agora, nesta última imaxe, pois vedes un pouco o calendario previsto a partir de aquí. E tamén aquí é moi importante porque hai tamén moita confusión con toda esta situación. O primeiro é que, evidentemente, falta negociar tanto a OPE, é dicir, a OPE sabedes que é o conxunto de prazas que se ofertan en donde simplemente se identifica un número xeral por corpos, non por especialidades. Falta por negociar a orden da convocatoria do concurso excepcional. Aí dicimos que creemos que vai ser entre abril e maio, porque iso foi o que dixo a Consellería. Podería ser un pouco máis tarde? Podería ser xuño, pero tendo en conta que xuño tamén para a Consellería é un mes complicado, porque é o mes das oposicións, pois nos creemos que efectivamente que se van a adiantar e van a negocialo canto antes, porque a intención, como veredes aí, é a seguinte. Primeiro, a publicación da OPE ten que ser legalmente, con carácter obrigatorio, antes do 1 de xuño. É dicir, antes do 1 de xuño,
Por lo tanto, no mes de maio, ten que estar publicado no DOGA e previamente aprobado polo Consello de Goberno da Xunta o número total de prazas e o reparto por corpos que se vai a ofertar tanto o concurso excepcional como o concurso oposición extraordinaria. Ben, iso ten que facerse antes do 1 de xullo. A partir de aí sería a publicación da convocatoria do concurso excepcional. Segundo a información da Consellería, sería a principios de curso. Pois imos en outubro, porque, bueno, non cae tampouco a seguridade de que vai a ser en setembro, non? Pero, en todo caso, a intención da Consellería é que en setembro, comezos de curso, se publique. Evidentemente, publicarse implica que se abrevían os prazos para presentar instancias e, a partir de aí, se nomearían, como é preceptivo, tribunais, porque isto, ainda que mediante un concurso de méritos, funciona exactamente igual como a oposición, é dicir, teñen que haber tribunais nomeados, eses tribunais que estarán conformados por compañeras e compañeros, como calquer outro tribunal de oposición, 4 a sorteo e unha persoa na presidencia nomeada a dedo pola administración, van recibir, evidentemente, unha parte importante do traballo feito, porque todas aquelas persoas que traballan no ensino público e teñan os seus datos persoais ao día e xustificados, pois iso, evidentemente, vai ser proporcionar por parte dos servizos centrais da Consellería a eses tribunais, pero digamos que a responsabilidade última de facer a baremación e de publicar a lista de persoas coa súa puntuación e que, por tanto, obterán as prazas vai ser deses tribunais. E aí vedes tamén que antes de finais de ano ten que publicarse esa convocatoria do concurso oposición extraordinaria. E aquí é moi importante ter en conta o seguinte: ese concurso de oposición extraordinario, onde aparecen esas 115 prazas, esa, en principio, é dicir, todo isto, falamos sempre da información que nos traslada a Consellería, pero isto é casi definitivo, non vai haber unha convocatoria específica para esas 115 prazas. O que vai haber é que se van a sumar a todas as prazas de xubilación, falecementos, etc., deste ano 2022. E celebraránse as oposicións como é habitual en todos os anos no mes de xullo. Por lo tanto, o ano que ven, ano 2023, teremos un concurso de oposición con un sistema que é polo novo Real Decreto, en donde se ofertarán aproximadamente esas 115 prazas máis, poñamos por caso, entre 900 e 1.100 prazas, unha media de 1.000, de xubilacións. Por que esta cifra? Bueno, esta cifra, hai uns meses, hai un ano xa, publicamos un informe realizado polo sindicato, partindo dos datos oficiais da Consellería, en onde se vía que nos próximos anos a xubilación do profesorado en activo iba a ser masiva. Por que? Pola alta idade que temos o profesorado que estamos hoxe en día traballando, que somos funcionarias e funcionarios de carreira. O que víamos era que pola idade que temos, nos próximos anos, aproximadamente, podría darse unha media de unhas entre 900 e 1.100 persoas. De que depende esa cifra? Moi importante, pois evidentemente, de que o profesorado se acolla ou non a xubilación anticipada entre os 60 e os 65 anos, que, como sabedes, o profesorado que aprobou as oposicións antes do 2011 ten dereito a esa xubilación anticipada. Si, por exemplo, imaginademos, si neste ano 2022 hai unha porcentaxe dese profesorado que non se xubila, evidentemente, as oposicións van ser máis reducidas. Si a maioría, como está pasando últimamente, dese profesorado se xubila anticipadamente, dispáranse as cifras de xubilacións. Bueno, pois con todo iso, no ano 23, esas 115 prazas convocaránse e sumaránse as prazas de xubilación. Bueno, ese é un pouco o calendario previsto e, se agora xa podemos... Bueno, entón, esta era un pouco a exposición, o relatorio que tenemos previsto, e espero que non fora moi tedioso. Seguramente, por todo o exceso de información, bueno, sobre todo as persoas que digamos que vos empezastes a preocupar máis intensamente por este tema datas máis recentes, non aquelas que estades xa un pouco máis pendentes destes de hai meses, que estades máis informadas, pero seguramente con tanta información, pois seguramente que hai cousas que se escapan, non? Bueno, en todo caso, o que imos facer agora é o seguinte: como os comentei antes, hai moitas preguntas que xa nas trasladastes directamente a través do formulario, vamos ir unha a unha e, ademais, ben, de acordo. Ben, pois, xa vos digo, a orientación das preguntas, digamos, como as facemos, é intentando que non simplemente respondamos a esa pregunta particular, sino que, se entendemos que afecta a un colectivo máis grande, pois
intentar que vos vexades un pouco todas e todos con respostas a estas preguntas. Non? Por exemplo, son interino, pero non traballei todos os anos desde o ano 2016. Podo presentarme ao concurso. Calquera persoa pode presentarse ao concurso excepcional. Non é necesario ser interino. É unha confusión enorme que existe e que en parte está proporcionada polos medios de comunicación. As oposicións, hai unha jurisprudencia asentada do Tribunal Constitucional, non poden ser restringidas. Por lo tanto, calquera persoa pode presentarse a unhas oposicións ou a un concurso, calquera. Por lo tanto, non tedes que pensar nin as persoas que sodes interinas, de vello, de novo, nin as persoas que nunca foron interinas, se estas oposicións son restringidas. Non son. Calquera se pode presentar. E aí vai haber un baremo. E ese baremo é o que lle vai dar ou non lle vai dar unha praza a unha persoa que se presente. Que únicos requisitos van existir para que esas prazas, para que a xente se poida presentar? Os habituais en calquera proceso. Titulación, a titulación que exixa a normativa vixente, e neste caso, importantísimo, o requisito, o perfil lingüístico de galego. E a Consellería podía ter optado, e hai algunhas comunidades que están facendo, por facer un examen para a prova de galego. Nós entendíamos que non, e seguimos entendendo que non, pero a Consellería da Mesa Sectorial dixo que eles entendían que esa era unha alternativa, pero que non o iban facer. Que o que iban facer era poñer un perfil lingüístico como requisito e, por tanto, que todo o mundo que se presente vai ter que ter o perfil que a día de hoxe está estipulado que é o CELGA 4. Eses son os requisitos que haberá que ter para presentarse as oposicións, non ter traballado pouco, moito ou nada. Outra pregunta, levo de interina desde hai 15 anos e non aparece a miña praza. Ten que ser un erro? Non ten que ser. Pode ser ou non, pero non ten que ser. As prazas, insisto, esas prazas que vistes antes desas imaxes, teñen a única función de buscar a trazabilidade da praza, de buscar se unha praza debe ser computada ou non, pero non ten nada que ver con esa praza que vas a ocupar se aprobas o proceso selectivo. A praza que ocuparedes, se aprobades o proceso selectivo, será que vos corresponda por puntuación do concurso de traslados, non ten nada que ver cos procesos selectivos. Claro, estamos dentro dunhas oposicións para interinos. A ver, non. Legalmente non somos oposicións de interinos, porque todo o mundo se pode presentar a elas. Eu simplemente fago unha reflexión sobre este tema, e xa adiantei antes. Nun baremo, como que fixa o Real Decreto, pendente aínda de que se publique, un baremo que nós fixemos moitas alegacións porque estábamos en desacordo con ele, en donde hai un máximo de 15 puntos, e en donde se poden acadar os 15 puntos. E aquí vou facer unha pequena reflexión. Había unha disparidade, digamos, entre diferentes forzas sindicais na Mesa de Madrid. Non vou dar siglas, vale? Vou dicir simplemente que defendía a Cigansino e vou dicir que había outras que non defendían outras, nada máis. Nós o que defendíamos era que do total de 15 puntos que se poden sumar por antigüedade, méritos académicos, formación, ter aprobado oposicións, que sabedes que tamén entra no baremo, dese total de 15 puntos por apartados, que a suma total dos puntos que se podrían ter en conta fose 10. Este é, por exemplo, o sistema que se usa para o acceso a cátedras de secundaria. Había outras organizacións e o propio Ministerio que dicían que non, que se podían sumar os 15 puntos. E iso, desde o noso punto de vista, é un problema enorme. Por qué? Pois porque, por antigüedade, unha persoa pode levar toda a vida traballando interina que coitar son 7 puntos. Si, 7 puntos, si todos os anos traballou na mesma especialidade. En función de como poñan a puntuación da formación, porque todo profesor interino, con moitas persoas que non o son e se presentan ás oposicións, teñen formación porque dan puntos, podería sumar 8 ou 9 puntos. Se esa persoa non ten méritos académicos, se non os ten a súa titulación porque accede, pero non ten un doutoramento, non ten un mestrado, non ten un ciclo de FP, non ten un nivel C1 ou C2 ou B2, o que sexa na escola de idiomas, se non ten outra titulación académica, os puntos que vai ter, e se non aprobou ninguna fase de oposición do ano 2012 ata aquí, os puntos que van ter son 7 e 2, en principio parece que son 2, 9 puntos de 15, de acordo? Naquela foto, se volvemos atrás, na que vos explicábamos o total de interinos con antigüedade elevada que hai a día de hoxe, veredes que, evidentemente, quen diga que os que van a aprobar os procesos son os interinos
e interinas máis antigas, pois está mentindo. Eso non é así. Non é así. Porque os procesos son competitivos, son de concorrencia competitiva. E, por tanto, pode darse o caso de que persoas con menos interinidade acaden a praza. Eso é moi importante telo en conta. Ben, hai outra pregunta. Non computaron a praza que ocupo interinamente este curso porque nestes anos houve un no que non traballei. Vexo-me afectado de alguma maneira? Pois, como acabamos de explicar, non. A única afectación que ten é que esa praza que a computaron ou non a computaron. Evidentemente, pola DA8, como un ano no que imagínate, pois unha praza na que, imaginamos, unha praza que dende o ano 15 a hoxe, todos os anos fui ocupado por unha persoa interina. Pero, no medio ou un ano, no que estivo un funcionario de carreira. Bueno, pois esa praza, evidentemente, non se pode computar polo día 8. Pero esta persoa que fai esta pregunta vai se poder presentar aos procesos selectivos sin ningún tipo de problema. Sabemos que acontece se non te presentas, se non consigues unha praza na oposición. Bueno, é dicir, o día despois. Bueno, vamos a ver. Primeiro, si quen pregunta, que non o sei, pero entendo, si quen pregunta é unha persoa interina, hai que ter en conta unha cousa. Primeiro, tal e como está nos criterios da Consellería, e a nos parece que esta parte correcta, se unha persoa que interina decide non presentarse ás oposicións, por motivo que sexa, non vai decaer das listas. E iso é importante saber. Agora ben, ten que ter en conta o seguinte. Aínda que non decaia das listas, eu, desde logo, nunca lle garantiría a ninguén que ao ano seguinte vai ter traballo como interina. Non teño ni idea. Imaginados, por exemplo, unha persoa, polos motivos que se vamos poñer un exemplo, a persoa que lle quedan poucos anos para xubilarse, é a primeira de lista de interinos, leva toda a vida traballando moi cerquilla da súa casa e considera, polas súas contas, que non vai mudar moito a súa situación e entón, bueno, por motivos que sexa, non entremos, decide non presentarse ás oposicións. Ben, pois, se as súas contas saísen ben e seguisen interina, é dicir, se non se anula o acordo de interinos, se o efecto das oposicións non provoca que quede sin traballo, vale? Pois sí, seguirá sendo interina. Ahora ben, se non te presentas a este concurso excepcional e quedas sen posto de traballo, non terás dereito á compensación económica que aparece recollida na lei. E esa compensación económica vai dar moitos problemas, moitos, está claro, é unha compensación económica de 20 días por ano traballado. E estou absolutamente convencido, estamos na CIGA convencidísimos, de que a Consellería aquí sí que vai aplicar o carácter ininterrumpido. É dicir, que o que vai facer seguramente para evitar unha indemnización máis costosa é computar exclusivamente o último ano e, por tanto, dar unha indemnización de 20 días. Eso vai dar lugar a un elevado número de pleitos e seguramente a xente, desde logo na CIGA, animaremos a que se faga así, dirá, oiga, mire, eu non levo traballado aquí, mano, eu levo traballado 5 anos, 6 anos, e agora, producto das convocatorias, quedeme sen traballo e, por lo tanto, teño que ter a indemnización que di a lei. E se a lei di que hai que pagar 20 días por ano e eu levo traballados 6 anos, pois teño que pagar o salario correspondente a ese tempo. Eso é importante telo en conta, de acordo? Hai unha pregunta que é que pasará no momento posterior ao concurso. Claro, unha pregunta un pouco xeral, non sei exactamente a que se refire, pero, en todo caso, na interpretación que eu fago sería o seguinte, é dicir, acaba o concurso, publícase a lista de aprobados, tómase posesión da praza de funcionaria de carreira, non da praza concreta. E esa persoa, evidentemente, é xa nese momento funcionaria de carreira. Non é funcionaria en prácticas. Ollo, con esta información que vi por aí algúns erros na boa información. A persoa que aprobe o concurso excepcional está exenta da fase de prácticas. Por qué? Por algo moi básico. A fase de prácticas ten carácter eliminatorio. É dicir, se eu aprobei as oposicións deste último verano e estou facendo a miña fase de prácticas e non me aproban a fase de prácticas, vale? Por que sexa, non me aproban a fase de prácticas, eu non aprobei as oposicións. Eu non adquiro a condición de funcionario de carreira. Por lo tanto, a fase de prácticas é tan eliminatoria como a defensa da programación ou o examen práctico. Exactamente igual. É unha fase máis do proceso selectivo. E como este é un concurso en donde o único que se valoran son méritos, non pode haber probas eliminatorias. E por iso, e iso quedou claro na reunión co Ministerio, non vai haber fase de prácticas. Por tanto, as persoas que aproben este proceso selectivo, o día que saian publicadas no BOE como funcionarias, serán funcionarias de carreira. Cando vai ser iso? Eso depende. Eso depende de moitísimas cousas. Primeiro,
da altísima participación ou non, do tempo que lle leve a Consellería facer os traballos. Hai que pensar simplemente, por exemplo, que en cátedras, que é un sistema moi similar, bueno, é certo que se meteu a pandemia polo medio, pero todo se ralentizou e, ademais, houve moitos problemas finais ca puntuación. Entón, non podemos descartar que aquí estemos nun escenario no que se complique todo e, fronte á idea que eu creo que todo o mundo, a propia Consellería, pero creo que a todo o mundo, tanto as persoas que aproben como as persoas que se presenten ás oposicións, interesaría, que sería, moi facilmente, creo que todo o mundo compartirá esta opinión, que o proceso do concurso excepcional estivese rematado na primavera do ano que ven, para que, cando se abra o prazo de presentación de instancias ás oposicións de xuño, as persoas que xa saben que sacaron a súa praza, pois, evidentemente, xa non teñan necesidade de presentarse. Evidentemente, iso limita, reduce moito a competencia, non? Para as persoas que se presenten ás oposicións. Pero, bueno, podría ser que non fose así. Podría ser que, bueno, pola ralentización, polo que fose, pois que nos vísemos meses e meses despois. Cal é o prazo tope para que as administracións nomeen a xente como funcionarios de carreira? Pois o ano 25. O ano 24 é para que este todo rematado. Nos interpretamos que, como aquí non hai fase de prácticas, decembro de 24 sería a data tope para o concurso e un ano despois para o concurso oposición. Iso é o que pasaría despois do concurso. Cando participaría todo este profesorado que aprobe o concurso de traslados? Pois no inmediato concurso de traslados a que sexan funcionarios de carreira. Quen aproba unha oposición participa xa, aprobou a oposición en xullo deste ano e no seguinte concurso, no de outubro, participa. Por qué? Porque está en prácticas. E o profesorado en prácticas ten a obriga de participar do concurso. Quen aprobe este concurso excepcional non estará en prácticas. Por tanto, participará cando sexa funcionario de carreira. Por tanto, vai ser retrasar a súa participación nun concurso ata que sexa funcionario de carreira. E iso que cando será? Como moi pronto, no ano 23, como moi tarde no ano 25. E, por tanto, no medio, estarán, bueno, esperando a que se resolva o concurso, que sexa interino, seguirá traballando de interino se ten praza e que non nos sexa, estará esperando que se resolva o concurso. Que pasará co profesorado especialista? Bueno, isto creo que en parte xa o comentei antes, non? Xa vos comentei a preocupación que temos desde o sindicato e especialmente con todo que ten un detalle que antes non comentei, que vou aproveitar para comentarlo agora, todos os que son profesorado especialista de FP. Claro, aquí hai un problema engadido, non? A todo o que acabamos de decir. E é o seguinte. A nova lei de FP recolle expresamente que o profesorado especialista ten que ter un contrato laboral, non administrativo, non? E, por tanto, non sabemos exactamente que vai pasar. A nós, desde logo, gustaríanos que o sistema de funcionamento seguise sendo mediante listas de profesorado interino, pero non sabemos se vai poder seguir sendo así, porque a lei, a verdade é que é bastante clara ao respecto. E tamén é claro ao respecto a falar dun máximo de 2 anos de contrato. Entón, iso tamén nos preocupa especialmente. O normal sería que todas aquelas excepcionalidades que existen, todas esas especialidades que non teñen a día de hoxe amparo legal nos reais decretos, que se regularizasen, que pasasen a ser especialidades normais e correntes e que, polo tanto, nun concurso oposición a curto, medio prazo, todo o mundo pudese presentarse a esas prazas. Hai un borrador, non sei se o coñecedes. A ver, non hai que darlle tampouco moita relevancia porque eu creo que o Ministerio de Educación está moi desbordado e, ademais, está facendo as cousas con moito retraso. Pero hai un borrador que se chama 24 propostas para a reforma da función docente. E fai unha serie de reflexións. Bueno, e unha reflexión que fai, sin dicir claramente nada, fai unha reflexión sobre o profesorado de orientación de mestres. Hai que ter en conta que non todas as comunidades autónomas teñen un sistema de profesorado de orientación como temos aquí, centro a centro, non? Ben, dá a sensación, pero isto é unha interpretación que facemos nós, de que o Ministerio estaría en disposición de recoñecer a titulación de orientación a todos os efectos e incorporala no Real Decreto. Nós tendo en conta a situación actual, estamos de acordo con esa disposición e así o fixemos saber nun escrito que lle remitimos ao Ministerio hai un mes, bueno, cando saliu o documento, aproximadamente hai un mes.
É certo que hasta a día de hoxe as prazas de orientación teñen un carácter de promoción interna, iso é certo, pero é verdad que a situación actual require que haxa, desde o noso punto de vista, un recoñecemento que para este momento non houve. Bueno, sobre o baremo, que hai algunhas preguntas concretas, xa vos comentei que teremos máis tempo para falar dele con detenimento despois da Semana Santa e, sobre todo, cando coñezamos xa o borrador da convocatoria, pero hai un par de detalles que sí que é importante telos en conta e que intentei resumirlos desta maneira. Profesorado interino do Corpo de Profesores Técnicos de FP. Como sabedes, este corpo desapareceu formalmente. Esta semana publicouse a Lei Orgánica da Formación Profesional, ese corpo extínguese, e o profesorado, tanto que o que é funcionario de carreira como que é o interino, o vamos a centrar no que é interino, pasa, no caso do interino, a integrarse nas listas de dous corpos diferentes en función da especialidade que ocupe. Algúns deles pasarán a un corpo que se chama profesorado especialista de sectores singulares de FP, que seguirá sendo un nivel A2 e que un grupo A2, perdón, e que está vinculado a 10 especialidades concretas, e outros pasarán ao corpo de secundaria nas mesmas especialidades. Pois ben, este profesorado, o que se integre, da igual nun outro corpo, non vai notar ningún cambio na súa puntuación. É dicir, se eu traballaba en servizos á comunidade e levo traballando en servizos á comunidade, que é unha especialidade do corpo de profesores técnicos, non sei, 10 anos, eu, na puntuación que vou ter toda esa puntuación no corpo de peso. De acordo? Iso está tamén suficientemente claro tanto por parte do Ministerio como por parte da Consellería. Despois, nas especialidades que polo número de persoas afectadas sempre citamos orientación e prácticas actividades, pero, por favor, aquelas persoas, se estades aquí, moitas nos coñecemos, e que sodes desas especialidades onde estades somente vos, unha de vos, non unha persoa, un profe, unha, e estades aí, evidentemente tamén estamos falando para vos, pero permitindo que sempre fale de orientación e prácticas de actividade porque son nas que hai máis persoas. Bueno, claro, que vai pasar con estas persoas no baremo? Bueno, nós dixémolo, publicámolo, seguímoslo dicindo. Nós o que lle propulleremos á Consellería, xa lle fixemos saber tamén, é que se busque a maneira, ten que ser evidentemente coas maiores garantías legais. Nós non nos gustaría que unha proposta poidese levar a unha impugnación dos procesos e a que houbera un totum revolutum despois de xente demandando os demais pola puntuación. Por tanto, sí que pediríamos da Consellería rigor e un informe xurídico da Asesoría Central da Xunta. Ao respecto de que, como en prácticas e actividades, o profesorado, o que non é do que era a antiga especialidade de prácticas e actividades, que non vou meter nela, sino o que é novo, que provén de servizos á comunidade, que se lle puntúe pola especialidade da que provén, que é servizos á comunidade. E o profesorado de orientación do corpo de mestres que se lle puntúe pola especialidade da lista da que procede. En orientación de mestres podes proceder de PT, de AL, de primaria, de infantil, e estar nunha lista destas é a que che dá dereito a estar despois na lista de orientación. Esa vai ser a nosa proposta. Xa lle trasladamos a Consellería, xa a trasladamos públicamente, pero somos conscientes, evidentemente, de que hai posiblemente límites legais a isto. Digamos, como no peor dos casos, o que proporemos será que se teña en conta o seguinte tramo de puntuación, que é a puntuación noutra especialidade. E despois, ata que data, outra pregunta sobre baremo que tamén, como xeral, dimos mirar, ata que data se van contabilizar os méritos para o concurso? E fixademos, é unha pregunta pertinente. Produto da confusión, evidentemente, pregunta unha persoa. Ata o ano 2020, ata o ano 2021, non. A puntuación sempre é no prazo de presentación de exámenes. Por tanto, se a convocatoria do concurso excepcional é en setembro e se publica, por poñer, o 20 de setembro, a puntuación que nos van sumar é a que teñamos ata esa data, ata 20 de setembro do 22. As datas do ano 20, do ano 21, evidentemente, son datas de referencia para contabilizar as prazas, para nada máis. Hai unha pregunta tamén concreta sobre as 144 prazas de FP do extinto corpo de profesores técnicos que se anunciaron na OPE e que non se convocaron na oposición. Bueno, esas prazas, evidentemente, van
non desaparecen, están aí, e esas prazas vanse sumar a aquelas 115 do concurso excepcional e aquelas 900, 1000 de xubilacións. É dicir, 144 plazas a maiores do que os dixen antes para as oposicións de xuño do ano 2023. Que especialidades? Sábese, sí, sábese porque así nos lo dixeron na mesa sectorial. Equipos electrónicos, fabricación, bueno, son unha serie de especialidades, están publicadas na nosa página web, podedes consultar cando queirades. Existe algunha posibilidade de que saen a concurso as prazas liberadas dos cargos directivos dos centros integrados de FP? Pois entendemos que non, porque é certo que a Consellería rectificou sobre a intención inicial, como vos decía, pero todos os centros integrados están catalogados como tipo A. En todos os centros integrados, as persoas que ocupan a dirección están todas exentas de docencia, e, por lo tanto, se eu son, por exemplo, profesor interino de estética e a xefa de estudos do meu centro é de estética e ten liberación horaria completa e a plaza, evidentemente, que aparece no CDP está vinculada a súa presenza no equipo directivo, esa plaza non pode ser ofertada. E que pasa con esas prazas estruturais que están ocupadas por funcionariado de carreira que está en comisión de servizos? Imaginamos, por exemplo, unha persoa que está en comisión de servizos de Concilia e ten o seu destino definitivo nun centro e está destinado noutro. Pois a todos os efectos hai que pensar nesa persoa na praza da que é titular, non na praza na que está físicamente, da que é titular. Entón, se eu son profesor definitivo de xeografía de historia, non sei da Guarda, e estou en comisión de servizos por Concilia en Vigo. De acordo? A praza que hai que computarme a min para restar, no caso de que este ocupado por un interino, é a praza do Eusebio da Guarda da Coruña, non a de Vigo. Iso é así como fixo os cálculos a Consellería. Antes de dar paso a outra serie de preguntas, que esas sí que van ser, intentaremos facer o mío que poidamos, porque van ser directamente algunhas cousas que estivestes preguntando e que vou acceder agora a través do Drive que temos compartido cos compañeros que están moderando. Antes diso, unha cuestión que, bueno, igual non resaltei ao principio e sí que me gustaría que quedase tamén perfectamente claro, e é onde están as principais discrepancias a día de hoxe entre o que os criterios que emprega a Consellería e os que defende a Ciganchina. Mirad, con respecto á transparencia dos datos, xa fixen un comentario, non o reitero máis. A outra discrepancia está no cómputo das plazas de disposición adicional sexta. As plazas de disposición adicional sexta nos entendíamos que se podía facer un cómputo non só mirando ao profesorado interino, sino a todo o profesorado que tiña destino nos CDPs. Agora ben, para sermos absolutamente sinceros, quere dicir que se empregase o criterio que defende a Ciganchino de computar a todo o profesorado do CDP da disposición adicional sexta, se obterían máis plazas? Non o sabemos. Non o sabemos. Sabemos que as cifras en bruto serían superiores, pero hai que ter en conta que os descontos tamén serían superiores. Por qué? Porque se eu non computo só ao profesorado interino, que leva, pensemos que a día 6 é profesorado interino, que leva traballando na mesma praza dende antes do 16. Vale, pois se non computamos só a estas persoas, sino que computamos a todas as persoas que obteñen destino no CDP, os descontos tamén se disparan, porque tamén hai que descontar a todas as persoas que ocupan esas prazas con carácter definitivo. Tanto, non estamos neste momento en disposición de afirmar que eso fose dar lugar a unha cifra moi superior a que temos. Con anterioridade a coñecer os datos da Consellería, pensábamos que podía ser así, pero a vista dos datos actuais e dos estudos que estamos facendo, tendo en conta que pola disposición adicional oitava tes que ser interino, tendo en conta que para as prazas do artigo 2 do concurso extraordinario tes que ser interino, e tendo en conta que solamente poderíamos aplicar o noso criterio para as prazas, todas esas prazas ocupadas de antes do 16, pois creemos que a cifra non sería unha cifra moito máis elevada. Bueno, básicamente se así creo que non me queda nada, e agora a ver se tedes me queda un pouco de tempo, vou mirar as cousas que me están compartindo tanto Pablo como Diego, que son as persoas, os compañeros que están moderando as cousas que recibides. Perdón, as preguntas que mandades. Dádeme un pouco de tempo para poder miralas.
Ben, hai unha primeira pregunta sobre o baremo, e non queríamos entrar moito no tema do... Perdón, non sobre o baremo, non é sobre o baremo, sino que é sobre o concurso de traslados. Esta sí, sí. Mirade, a pregunta é se a persoa que obteña unha plaza no concurso, se no seu primeiro concurso de traslados vai participar con 0 puntos. Nós entendemos que non. No seu primeiro concurso de traslados van ser xa funcionario de carreira. E, por lo tanto, entendemos, isto, hasta que chegue o momento da convocatoria, tampouco queremos afirmarlo con rotundidade. Ahora, nos estamos convencidos de que, tal como está agora mesmo a legislación, salvo que cambie, as únicas persoas que van con 0 puntos son as persoas que son funcionarias en práctica, as persoas que son funcionarias de carreira van a puntuación que teñan, non? Ben, hai persoas que preguntan polas plazas de jazz e de cal é a nosa posición. A ver, a nosa posición é bastante clara. A nosa posición é a Consellería establece uns criterios, a Consellería danos unha base legal para explicarnos por que as plazas de jazz hai que computalas exactamente igual que as plazas de profesorado especialista. A nós, creo que como calquera, gustaríamos que toda esta situación estivese recursada hai tempo e que, con independencia de que foras profesor de conservatorio ou de FP, esas especialidades estiveran ben reguladas, estiveran ben acomodadas e que, por tanto, se puderan ofertar como é debido. É certo que, incluso nas especialidades de FP, algunhas das especialidades, tal como están nas listas de interinos, non se corresponden ni siquiera coas especialidades que aparecen no Real Decreto. Para poñervos algún exemplo, hai algunhas especialidades que son de instrumentos de vento, que aquí se diferencia o saxo, non me acordo xa, da trompeta, e, sin embargo, no Real Decreto non existen esas especialidades. Existe unha especialidade de vento jazz. Eso, evidentemente, nos sitúa tamén noutro problema. E agora preguntan se noutras administracións, por exemplo, nos Sergas, se hai unha fase de... Deixa de maler en voz baixa, porque senón igual vos lío. A ver, aquí hai unha pregunta que intenta establecer unha comparación co Sergas. Vale, a ver, mirade, unha das maiores complexidades que existe e que existiu nestes últimos meses, xa desde que, creo recordar, en abril aproximadamente, comezaron as primeiras negociacións, neste caso co Ministerio de Función Pública, unha das maiores complexidades, como vos dicía ao principio, son esas ataduras que temos, ataduras como galegos e como docentes. O feito de que aquí haxe unha normativa única, que na normativa xeral non diferenza profesorado de persoal da sanidade, de persoal dos concellos, de persoal da xunta, non os diferenza. Trátaos con carácter xeral todos por igual. Pero as particularidades son tan diferentes que iso, evidentemente, non pode ser así. De feito, na propia lei recoñécese a especificidade do profesorado e do persoal dos servizos sanitarios públicos. E dice que se teñen que adaptar os preceptos desa lei a estes colectivos. Entón, para intentar explicarlo, imaginamos, os procesos selectivos, tanto de concurso excepcional como de concursos de oposición extraordinarios que se negocian na Xunta de Galiza para a Administración Xeral, digamos que partindo desa lei xeral, o marco é autonómico. É dicir, por lo tanto, a Xunta, negociando con as asociacións sindicais, porá o baremo que lle pareza máis oportuno e vai puntuar o que lle pareza máis oportuno. Nós non podemos, por desgraza, porque temos unha atadura ao ser un corpo estatal. Que sería o normal? O normal sería que houvese un Real Decreto onde se dixese, oiga, mire, para acceder ao ensino público hai que puntuar a antigüedade, hai que puntuar a formación, hai que puntuar a experiencia, perdón, a titulación académica e hai que puntuar X cousas. E a partir de aí, as comunidades convocantes serán as que ditaminen como é esa puntuación. Porque, ao final, ti, cando te integras na tua comunidade autónoma e a porcentaxe de profesorado que se move, por lo menos entre Galicia e o resto do Estado, é moi minoritaria. Bueno, pois iso non é así. O Real Decreto é moi restrictivo e identifica e cuantifica cal é o baremo e, por lo tanto, e como é o sistema de oposición en resposta a esta pregunta. Por lo tanto, non podemos nunca compararnos nis cas suposicións da Xunta para a Administración Xeral,
nin cas oposicións dos sergas. Son procesos diferentes, negocianse en ámbitos diferentes e no noso caso, por desgraza, coa imposición dun marco estatal que para nada nos gusta. Non? A formación permanente irá no apartado de outros méritos, de acordo? É un apartado, falo de memoria porque non teño aquí a documentación diante, é un apartado no que se puntúa un máximo de 5 puntos, e se me equivoco que me corrixa alguén por aí, esa puntuación de 5 puntos do total de 15 estaría topada para o caso da formación permanente. Nós propuxemos en Madrid que eses 5 puntos se poidesen acabar con formación, pero eso non foi aceptado polo Ministerio e o que sí que se pode acabar eses 5 puntos co tope é aquelas persoas que teñan dúas fases de oposición aprobadas. Non? Dende o ano 2012 para aquí. Unha vez que se introduciu isto, nós pedimos que fosen tamén oposicións anteriores, porque aquí, quen sexa un interino ou un interina de vello, recordará que entre o ano 2007 e 2011, os que falábamos antes de tantas plazas, houve moitísima xente que daquela non era interina, que daquela era unha persoa que se presentou aos procesos selectivos por primeira vez e que aprobaron esa fase de oposición. E, bueno, terían 2 puntos en verde, bueno, porque o Ministerio decide que ese período non vale e que solamente hai que puntuar dende o ano 12 para aquí. Bueno, pois esas persoas, se hai alguén que teña un examen dende o 11 para aquí, que aprobara non un examen, é a fase de oposición, vale? É dicir, que chegou a defensa da promoción e aprobou, pois vai ter nese apartado 2 con 5 puntos. Mentras, en principio, o que está previsto é que só se puntúen 2 puntos máximo de formación nese apartado de 5 puntos, que sí que se me pasan aquí a chuleta e, efectivamente, é así. Serían 10 puntos por antigüedade, 3 puntos de formación académica ou titulacións e noutros méritos que serían incluído o da formación permanente serían entre 0 e 2 puntos pola formación permanente. Hai que ter en conta que inicialmente a idea do Ministerio era que a formación permanente non puntase. E a nós eso parecíanos, bueno, totalmente impresentable. E iso, afortunadamente, foi outro dos cambios que conseguimos que se introducise. Cal será a nota mínima para aprobar o concurso excepcional? Non hai nota mínima. É dicir, isto é un concurso e, polo tanto, imaginémonos que a unha especialidade se presentan 1.000 persoas. Vanse maremar e se hai 50 prazas, se hai 30 prazas, pois as 30 persoas que teñan máis puntos serán as que obteñan a praza. Vai haber, seguramente, pode haber casos en onde haxa xente que pate, que teñan a mesma puntuación. Poñemos o exemplo recente do acceso a cátedras por parte dos compañeros que veñen de acceder a cátedras. Presentouse, como sabedes, moitísima xente e houve moitos casos en onde se acadou a puntuación máxima que de 10. De acordo? Como se dirimía? Pois porque os criterios de desempate que teñen que aparecer na convocatoria. No caso de cátedras, e creemos que tamén será así no caso do concurso excepcional, sería pola propia orden dos apartados. É dicir, que se eu teño, imaginemos, 12 puntos e unha de vos ten 12 puntos e ti resulta que tes máis puntos pola experiencia como interina e eu teño menos, no desempate serás ti que obteñas a plaza. Pero, como vos digo, o tema como vos di aí Diego no chat, o tema do baremo imos deixar porque isto sí que vai requerir moita máis explicación e creemos que o momento vai ser en canto saia ese negocio na mesa sectorial a convocatoria. Que aí será o momento máis oportuno. Con respecto a esta pregunta de industrias alimentarias, todo o profesorado de profesor técnico de FP, cando se integre, que será en breve, a efectos de listas e de oposicións. Bueno, en breve para o Ministerio, non sei como será, estamos convocados este martes a unha mesa sectorial na cal se nos vai a presentar a proposta de integración no corpo de PES e no do novo corpo de profesores singulares. Bueno, pois hoxe é sábado e non temos ningún tipo de documentación. Nada, cero. E moito me temo que non imos ter ningún tipo de documentación ata a propia reunión ou
a véspera pola noite. Sabemos que vai haber unha reunión cas comunidades autónomas, que esa reunión vai ser o lunes e as comunidades autónomas tampouco teñen ningún tipo de información. A verdade é que o comportamento do Ministerio no que é a negociación é deplorable. Previsión de persoa que virá de fora. Mirad, cando ao final se confirme e apareza que todos estamos simplemente velo negro sobre blanco, que o CELGA 4 é un requisito, evidentemente, calquera persoa que teña o CELGA 4 e teña, por tanto, perfil lingüístico a maiores de titulación, poderá presentarse. E, por tanto, quen ten CELGA 4? Pues, quen ten CELGA 4 poderá presentarse libremente. Si alguén de vos tivese o nivel que se solicita, por exemplo, no País Valenciano ou en Cataluña, a presentarse, podríades ir a presentarvos tamén ali. Si tivesedes o nivel de euskera, que non sei se nestes países vai haber el requisito non lingüístico, supoño que sí, ¿verdad? Pois tamén podríades ir. Agora, unha cousa está moi clara, isto é entrada e saída. Calquera persoa interina galega, ou que traballa aquí, vai poder presentarse a Cantabria, a Asturias, a Canarias, a Andalucía, a Murcia, a Castela e León, a Castela-La Mancha, a Madrid, a Extremadura, porque aí sí que non hai requisitos lingüísticos. E, por lo tanto, dademos de conta da complexidade que ten, neste caso, ser un corpo estatal. Porque é que isto é un concurso. Calquera das que estades aquí ahora escoitando, o que tedes que facer, perdón polo que tedes. É dicir, imaginadevos unha persoa de vos, que pola súa vida, digamos que non ten unhas ataduras familiares, persoais ou que sexa, e que di, mira, se a mí me ofrecen un posto, se podo acadar un posto de funcionario de carreira pola miña puntuación en Asturias ou en Canarias, despois xa me virei para aquí de volta cando sexa, igual tardo 2 anos, igual tardo 10, non o sei. Pero voume presentar. O único que vai ter que facer esa persoa é presentar en sede electrónica en cada comunidade autónoma as instancias e a documentación. A única diferenza, digamos, o inconveniente é que aquí, evidentemente, que ten aquí servicios prestados, moitos dos méritos xa non os ten que achegar porque xa os ten a Consellería, non? E, no outro lado, terá que facer, digamos, acopio de máis papeleo para incorporar PDFs na sede electrónica. Ahora, evidentemente, igual que calquera que teña o requisito lingüístico pode vir aquí, calquera dos que están aquí poden ir a donde lles pareza. E aquí tamén se abre un elemento de certa problemática, non? Todo isto non vai ser simultáneo, non? Cada comunidade vai convocar, como é obvio, cando lle pareza, e, ademais, a resolución pode ser, imaginadvos, en Andalucía. En Andalucía, ou no País Valenciano, ou en Cataluña, onde hai unhas porcentaxes de profesorado interino elevadísimas, e onde, ademais, hai moito máis profesorado que temos aquí. E pensade, por exemplo, que en Andalucía debe haber, non sei se o triple de docentes dos que temos aquí. No País Valenciano deben andar por máis do doble, deben haber uns 70.000 docentes aproximadamente, nos aquí andamos por 30.000. Claro, simplemente cos que se van presentar ali, digamos, cos que están ali, interinos ou non, pero os que están ali, eso é unha cifra elevadísima. Se agora isto lle engadas que calquera comunidade autónoma se pode presentar onde queira, claro, e a resolución pode ser que unha persoa, imaginemos, vamos poñer un exemplo, mestre de primaria, presento en Galiza, en Asturias, en Castela e León, pola especialidade de primaria. Podo facer, por suposto. E podo obter 3 prazas. Non, somente podes obter unha e obterás unha. E cando obteñas unha, pois, nese momento, se fose simultáneo, te preguntaría se obtes varias, tes que decaer dunha delas. Bueno, pois eu quedo ca de Galiza. E podo presentarme aquí a varias especialidades tamén. Imaginados unha persoa, o corpo de mestres quizás sexa o mellor exemplo porque é un corpo no que hai moito cambio de especialidade, non? Pero este exemplo tamén serviría para o caso de FP, porque tamén hai algunhas especialidades nas que hai persoas, moitas persoas que están en 2 listas. Podo presentar? Por suposto, podes presentar as especialidades que queras. Iso sí, e por iso é importante o cambio que se introduciu para estes procesos da primacía da especialidade. Vais a puntuar máis a especialidade que realmente ocupaches durante estes anos. Porque se o proceso fose de puntuación no corpo, entón iso que sería xa unha loucura absoluta.
Sobre as oposicións de antes de 2012, a última resposta ao Ministerio é que non van puntuar nada anterior á data de publicación da convocatoria do concurso, xa o contestamos, sería en setembro ou outubro. A ver, isto creo que agora xa o contestei, non? Mestras que están en dúas especialidades, pois cada un, cando saian as prazas, decidirá non, imaginamos. Unha cuestión para que quede clara. Da igual en cantas especialidades esteamos. Imaginemos que eu son mestre e que estou en PT e en primaria. Quere iso dicir que só me podo presentar a PT e a primaria? Non, non. Eu teño un título de magisterio e con ese título podo me presentar a PT, a L, a infantil, a primaria, a calquera cousa. Este mesmo exemplo levémoslo a secundaria. Eu teño unha licenciatura en Xeografía e Historia. Podo me presentar a galego? Como sempre, por suposto que sí. E podo me presentar a matemáticas? Por suposto que sí. O que se exixe no acceso á función pública docente é unha titulación de grao se é, ou a antiga licenciatura, se é para o grupo A1, sempre en secundaria xa sabedes que é con máster de profesor incluído, non? Se é para as novas especialidades que van quedar de profesores singulares de FP, saberemos a partir do martes, espero que se confirme, que se vai poder acceder, parece claro que vai ser así, con titulación técnica de FP, non? Iso é o que che pide, por tanto, ti vas poder ir a cada especialidade, non? Por iso é moi importante que nestes procesos extraordinarios a puntuación se centre sobre todo na especialidade. Unha pregunta pertinente. Se as oposicións non poden ser restringidas, por que se supón que é viable o acceso diferenciado? Pois porque o acceso diferenciado non é restringido. Nós nunca defendimos un acceso restringido, pero non o defendimos simplemente por coherencia. É dicir, se nós defendésemos públicamente algo que sabemos que estaría abocado a un fracaso nunha demanda judicial, seríamos uns irresponsables. E como sabemos desde os anos 80 que está clarísimo, clarísimo, porque hubo sentenzas do Constitucional permanentes. A última é do ano pasado. A última sentenza do Constitucional é do ano pasado, en donde se impide que haxa oposicións restringidas. O acceso diferenciado que nós defendíamos, que defendemos, pero evidentemente non se deu, é un acceso onde non hai restricción. Todo o mundo se pode presentar. Pero como xa temos comentado en moitas asambleas previamente, sería como un sistema simultáneo, onde cada un decidiría a que proba se presenta. A diferencia co concurso é precisamente que o non haber unha presentación, é dicir, a non ter que estar físicamente nun sitio, permite que ti te presentes nas 17 comunidades autónomas a todas as especialidades que te parecen. E iso vai crear un problema enorme. Mentras que se houvese algún tipo de proceso, ainda que fose unha defensa e unha aprobación simplemente, é dicir, unha fase de oposición, digamos que na que primase o concurso para o concurso excepcional, pero que hubiera algo tamén de oposición, nesa fase, evidentemente, eu teño que estar presente nun sitio. Por tanto, só vou poder ir. Decidiría que irei a unha cousa, como nunhas oposicións ordinarias. As prazas da discapacidade no concurso, en principio, as prazas da discapacidade, evidentemente, a reserva que ten que haber do 7% das prazas, farán unha reserva en función das prazas que haxa, donde dea o número total de plazas para que se xenere unha plaza para persoas con discapacidade, haberá quen de discapacidade, e donde o número non dea, pois non haberá, como calquera oposición. Nos preguntamos no outro día que pasaría, no caso altísimamente improbable, de que non houbera ninguna persoa con discapacidade que se presentase a unha praza. Evidentemente, esa praza pasaría a quenda libre. Vale, que volvo a explicar a suma da DEA 6 e da DEA 8. Vale, a ver si... A ver, esperad un momento, vamos a ver. Bueno. A ver como vos explico. Carlos, podes poñer a imaxe número 4? Aquela de como comprobar se unha praza debe seguir na SOP de estabilización. Vale. Moi ben, mirad. A ver, na suma, vos o que tedes que ver é que nestas preguntas que facemos aí, unha vez que se responda positivamente unha pregunta, contas unha praza. De acordo? Entón, esas prazas que acabamos de comentar agora, que son da disposicional adicional sexta, se dá unha resposta positiva, xenérase unha praza.
Si se xenera unha resposta positiva á segunda pregunta, é dicir, aqueles interinos de vello, bueno, de vello, nin tan de vello, é dicir, que levan desde antes do 16 traballando en diferentes centros, xenérase unha segunda praza. E o que se fai posteriormente é sumar a de A6 e a de A8. Entón, agora, na outra imaxe, que xa non sei onde a teño, como debe estar por aquí, que creo que era a imaxe, unha das imaxes do que publica, esperar un momento. Vamos a ver. A imaxe 5, por exemplo, Carlos. Ben, moi ben. Aí tedes de A8 e de A6, vale? Entón, na especialidade de educación infantil que tedes que é onde aparecen máis plazas aí. Bueno, pois entón, carnés, unitaria. Hai unha de A6, sí, como dixemos antes, mesma persoa nesa unitaria desde 16. Pasa o mesmo na praza de Daría González García ou na unitaria de Soloveira, vale? Esas tres reúnen ese requisito. Ben, a partir de aí, todas as plazas de infantil, empezando na San Ramón, Arzúa, Carnota, etc., o que teñen son compañeiras e compañeiros que non están nesa praza dentro do ano 16, estiveron en cada curso onde lles cadrou, pero este ano están aí. E o que se fai é computar o tempo que levan traballando, donde sexa. E entón xeneran plazas de 18, de acordo? Que é o que se fai ao final? Sumalas todas. Esa cifra que vedes aí arriba de 67 é a cifra de plazas de infantil que na oferta inicial da Consellería irían ao concurso excepcional. E esas 67 son contando, digamos, as dúas orixes das plazas. A orixe de A6 e a orixe de A8. Espero que así quedara claro. Xa contestamos, a das dúas, é dicir, podese presentar calquera a todas as especialidades que sexa, sempre que teña a titulación que se requiere. Por que a data arbitraria de 2012 para ter aprobado a fase de oposición? Pois debo recoñecer así que porque lle saliu dos fociños ao Ministerio de Educación. Nada máis. O Ministerio de Educación dixo que tiña que ser con posterior de 2012. Nós na Mesa de Madrid, estamos falando de decembro, insistimos, en que a incidencia das persoas aprobadas, claro, nós falamos desde Galicia, eu sempre insisto, cando negociamos en Madrid, que evidentemente nos debemos ser profesor galego. Entón, as propostas que facemos, facémolas evidentemente pensando na nosa realidade, que non ten por que ser a mesma realidade que haxe en Madrid ou que haxe en Cataluña. É a nosa. E en función da nosa realidade, nós facemos as nosas propostas. Ben que nos gustaría non ter que ir a Madrid a negociar todo isto e poder negociar directamente en Santiago, non? Pero iso non é así. E entón, cal é a realidade aquí? Pois a realidade é que aquí, exceptuando no corpo de mestres, onde hai unha relativa porcentaxe de aplicación real do que é o concurso de oposición e que en determinadas especialidades vemos, porque facemos o estudo todos os anos, como da fase de oposición á fase do concurso en case todas as especialidades de primaria, en case todas, pasan máis persoas que prazas hai, de acordo? E, polo tanto, o concurso ten un efecto real, vale? E digamos que acaba aprobando polo efecto do concurso igual a alguna persoa que tiña unha nota inferior na oposición, que é o que pretende a lei, senón non sería un concurso de oposición. Bueno, pois iso en secundaria é o revés. En secundaria, exceptuando 2 ou 3 especialidades, prácticamente non aproba ninguén a fase de oposición máis que as plazas que hai. Polo tanto, que nos encontramos nós na inmensa maioría das especialidades? Pois que non hai xente que vai a ter puntuación no apartado de outros méritos por ter aprobado unha fase de oposición. Cando había esa situación? Antes do 2012. Neses anos. Aquí, falamos desde Galicia, aquí, porque naquelas oposicións houve moita xente que aprobou a fase de oposición, incluso con altísimas notas. E agora resulta que non llas teñen en conta. E por un criterio, como ben di a persoa que escribiu, absolutamente arbitrario. Absolutamente arbitrario. Ai, a pregunta, despois de suspender o concurso, volvo ás listas. Vanme votar os 3 anos? Vou ser clarísimo. Do que depende da CIGA Ensino, non. Agora, ben, nós non legislamos. Nós defendemos o profesorado, facemos o mellor que podemos. E nós, o que temos clarísimo é, mirade ben, nós non somos asinantes do actual acordo de persoal integral. E non nos somos porque sempre dixemos que botábamos en falta algo fundamental que nós denominábamos cláusula de estabilidade.
que sería para rescatar aquelas persoas, sobre todo de avanzada idade. Isto de avanzada idade, antes dicía con máis alegría da que a digo agora, porque eu xa estou nesa idade, pero de avanzada idade, decir que non lle quedan moitos anos para se xubilar, que teñen unha longa experiencia profesional e que, por produto dos concursos ou oposicións, pode quedarse en traballo. Non? E nós sempre dixemos, e sobre todo no que foron as folgas e as mobilizacións do ano 2007, sempre dixemos que o acordo de interinos tiña que recoller unha cláusula para, evidentemente, con uns criterios seguramente restrictivos. Idade, evidentemente, habría que ter en conta a idade e o tempo de permanencia como profesorado interino. Non? Para que esa xente, cos seus dereitos e cas súas obrigas, porque igual teria que ir traballar onde tivera que ir traballar, pero que esa xente, polo menos, puidese non quedarse en traballo. Non? Ben, polo demais, e con independencia de que podamos ter diferencias de criterio en algúns aspectos do acordo, non? Bueno, nós, evidentemente, ainda non sendo asinantes, temos moi claro que hai que defender non a estabilidade porque non existe. Sabedes que non existe a estabilidade, depende das plazas que haxe. Pero hai que defender o sistema actual de listas. Non sei se temos clarísimo. Hai que mellorarlo. E aínda, a pesar de que os sindicatos, parte deles, non todos, parte deles, que son asinantes aquí en Galicia, e que en Madrid din exactamente o contrario que din aquí, e que se agora vai primar o que digan en Madrid, se vai eliminar o acordo de interinos, a pesar de iso, nós o que imos facer é, primeiro, non poñer nunca en perigo o sistema actual de colocación de profesor interino e intentar por todos os medios buscar saídas para aquelas persoas con uns criterios, os que acabo de decir, e que son os que levamos defendendo toda a vida, para que poidan permanecer en listas indefinidamente. Iso levamos defendendo toda a vida, non imos deixar de defendelo agora. Iso tamén o ten moi claro a Consellería. O Real Decreto se dá por pechado. Bueno, mirade, o Real Decreto agora mesmo está na súa etapa absolutamente final. Xa pasou por todos os consellos consultivos que tiña que pasar, pasou por o Consello de Estado, que é o último, en realidad eu non sei, creo que non lle queda nada, pero hai que dicir unha cousa, este Real Decreto, desde que pasou pola mesa sectorial e desde que a non se nos comunicou tamén como integrantes do Consello Escolar do Estado, non volvemos a ver nada dele. Pero nin nós, nin as administracións autonómicas. Eso está nas mans dos consellos consultivos. Hai por aí algún rumor que di que vai haber algún cambio no tema da fase práctica, sabedes das probas prácticas, non do concurso que non hai, sino do concurso social, non sabemos se é certo ou non, pero non hai ningún tipo de información. Eso, o Ministerio de Educación, nos moitas veces decimos que a Xunta está parapetada nun búnker en San Caetano, o do Ministerio de Educación non é dicir, un búnker nuclear xa. Eso. Non hai ningún tipo de información. Por lo tanto, non creo que tarde moito. Como vedes, estamos a 2 de abril. O primeiro que nos dixeron en decembro que isto en febrero estaba publicado. E xa vedes en que datas estamos. Non? Que, bueno, ahora non poden tardar moito. Supoño que incluso será cuestión de días, como moito de, non creo que máis de 2 semanas en que publiquen o Real Decreto. Entón, aí xa iremos de dúbidas. Bueno, esta pregunta, o desaparecer o persoal interino. O persoal interino non vai desaparecer. Digo, porque empeza así a pregunta. A ver, non sabemos exactamente a cifra de persoas interinas que vai quedar cando remate todo isto. Supoñemos que a porcentaxe vai volver a donde nunca se tiña que ter movido, é dicir, a unhas porcentaxes entre un 5 e pico por cento, que é o que se denomina estructural, é dicir, que é o necesario para cubrir postos con reserva de traballo e ese profesorado vai seguir sendo necesario. Non? Entón, claro, hai que aquí pregunta sobre que vai pasar coas comisións de servizo, as persoas suprimidas, en principio, é dicir, as convocatorias van seguir sendo as mesmas e digamos que a única diferenza vai estar en que vai haber máis persoas con carácter fixo que persoas interinas, pero comisións de servizo vai seguir existindo, profesorado suprimido, desplazado. Eso non ten nada que ver con este proceso. Non?
Eu, a salvo que me corrixan Pablo ou Diego, creo que non hai ningunha pregunta máis. Bueno, aquí me din que intente explicar o acceso diferenciado e a súa legalidade. Bueno, a ver, eu creo que isto, para as persoas, seguramente agora mesmo isto non vai ser o máis importante, porque o máis importante, como os dicía, é o momento actual. Non é tanto volver ás propostas que nos pudiésemos ter como sindicato, pero simplemente para que vos quede clarísimo a todos. Mirad, nos levamos moitos anos como sindicato, moitos anos, dicindo que para resolver situacións excepcionais de altos índices de persoal interino hai que buscar solucións excepcionais. E para nós a solución excepcional é un acceso diferenciado, non restringido, simultáneo, en donde o mesmo día, a mesma hora, se convocan dúas oposicións en paralelo, con dous sistemas diferentes. Un potencia, prima o concurso sobre a oposición. Outro, a oposición sobre o concurso. Por tanto, as persoas que teñen antigüedade como persoal interino van ir, evidentemente, a aquilo que os beneficia. As persoas que teñan moi pouco antigüedade ou que nunca traballaron van ir a aquilo que os beneficia. Iso é legal? Sempre se nos dixo que non. E agora mirad o que acontece. Eu teño dito moitas veces que me parece vergoñento que as organizacións sindicais que sempre dixeron que todo o que propuña a CIGA é ilegal. E agora se están dando unha fuciñada impresionante, porque resulta que, ainda que este sistema non obedece ao que nos propoñíamos, é algo bastante semellante a un acceso diferenciado, ¿verdad? Simplemente que non ten eses requisitos que dicimos nós, que fosen de concurso e oposición foran simultáneos. Pero se vos fixades, neste ano 2022 vai haber dous sistemas diferentes, onde un, digámoslo claramente, en principio, beneficia máis ao profesorado con antigüedade que o que non, iso está claro, o concurso excepcional, e outro, que é o concurso oposición normal, en donde tampouco teria por que ser así, pero os feitos demostran que beneficia máis a que non ten méritos. E vos diredes, pero xa interinos comprometo uns anos, sí. Pero sabedes que porcentaxe de persoal interino leva aprobando as oposicións nos últimos anos cunha antigüedade superior a 3 anos, nada máis. Menos dun tercio. Menos dun tercio de todas as plazas aprobadas. É dicir, mirad, a inmensa maioría das persoas que aproban as oposicións, as ordinarias, a inmensa maioría son persoas que teñen, atención, que teñen entre ningún mérito de antigüedade e como máximo 2 cursos de antigüedade. Iso é o 55% das persoas. E soamente aproban as oposicións, estamos falando non de un curso, nin de 2, nin de 3, estamos falando dunha trayectoria de todos estes cursos que vimos analizando convocatoria tras convocatoria. Soamente unha cifra, agora falo de memoria, tens que disculpar se me equivoco, pero aproximadamente que ronda, creo que ainda algo inferior, o 10% teñen unha antigüedade superior a, creo que eran 7 ou 8 anos. De acordo? Por lo tanto, hai unha evidencia. O sistema de oposicións, non polo sistema en sí, sino pola propia realidade, non é igual. Non é igual, evidentemente. Unha persoa que ten unha maior disponibilidade para preparar unhas oposicións, centrarse nelas, facelo concienciadamente, porque ten todo o tempo do mundo, que unha persoa que ten traballo, que ten cargas familiares e que ten, evidentemente, unha experiencia atrás que lle vale de moito, pero que ten moito menos tempo para prepararlas. É unha evidencia, é así. Por tanto, este ano vai haber dous sistemas que na práctica, identifican o que nós vimos defendendo desde o tempo, ainda que non coincidan con a nosa proposta, que é, pode haber dous sistemas, pode haberlos, iso sí, cuidado, iso ten que ser excepcional, pasa unha vez, nada máis, o que non pode ser, evidentemente, que isto se soa habitual. E, de feito, este concurso acontecerá este ano e, bueno, lo de nunca máis, veremos, non? Pero, en principio, non se vai dar en ningún momento máis. Bueno, e entón, pola miña parte, pola parte das compañeras e compañeros que os que están hoxe aquí, digamos, no apartado técnico, permitindo esta interlocución así un pouco daquela maneira, non nos gustan moito as asambleas online, gustanos as asambleas presenciais, gustaronos moito máis aquelas que fomos facendo por todo o país e que volveremos a facer
non teñades dúbida presencialmente para poder contactar de verdade que como nos gusta en canto estea a convocatoria de todos estes procesos. Pero, bueno, agradecer a vosa presenza e dicirvos que detrás de todo este traballo, ainda que vexades solamente esta cara, hai un montón de xente do sindicato, profes sindicalistas, o que somos, profes sindicalistas, que durante estes 3 meses nos estivemos escornando para intentar demostrar que nunha ocasión excepcional como esta fomos capaces de obrigar a Consellería a facer as cousas relativamente ben. O nivel de datos que estamos agora mesmo proporcionando e de control sobre cada unha das prazas que temos sería imposible se non empezásemos a facer no mes de decembro. Aseguro, non tedes nin idea do inmenso traballo e de esforzo que, bueno, varias persoas que non están aquí hoxe, digamos, están aquí porque están conectadas, pero que non, os seus nomes, como dixo outro, non están ca cara posta como está a miña, pero que, grazas ao seu inxente traballo, fomos capaces de facer todo isto. Eu estou absolutamente convencido de que se nós non tivésemos feito o traballo que fixemos desde decembro, insistentemente, apelando á Consellería, dándolle datos, explicándolle como víamos nós, non estaríamos nesta situación, nin moitísimo menos. Entón, bueno, desde esa perspectiva, seguimos traballando, sempre cometemos erros, é obvio. Estamos recibindo moitas achegas a través do formulario, en función das prazas anunciadas. Esperemos poder colgar, veremos, non garantimos nada, pensábamos que íbamos telo moito antes, pero é moi complicado, para poder dar unha información fácil, porque isto é complicadísimo, para poder dar unha información fácil de entender e fácil de identificar. Entón, bueno, se fósemos capaces de acabar esta fin de semana todo o traballo, colgaríamoslo, para que vísedes, como nos explicamos antes, as prazas que a Consellería di que non sae e o motivo polo que non sae. E entón, o que sí que vos imos pedir é que en canto teñamos iso, e aí te deixa unha ligación que está colgando Diego, que en canto teñamos iso, por favor, pedimosvos encarecidamente que participedes co sindicato e que nos enviedes, pero razonadamente. Razonadamente quere dicir, bueno, que nos enviedes a información que as vosas queixas se achegas sobre determinada praza que aí se di que non sai. Pero o que vos pedimos é que para poder facer o noso traballo non pode ser unha información de a min pareceme que, porque eso a nós faríamos despois imposible facer unha revisión de todo iso. É fácil, vos estades traballando nun centro. E se unha praza do vosso centro, o que vos coñecedes, aparece na documentación, que esperemos poder colgar en breve, que non aparece porque hai unha persoa que ten reserva de posto de traballo, con independencia dos datos que nos cuidamos recabar, pero para vos vai ser moito mal actuado, porque vai ser asunto que poderíamos dicir, mira, é certo que a meia praza está ocupada por unha persoa con reserva de posto de traballo. Quen é? Quen está? É un empregado sindical? É unha persoa que está en servizos especiais? É alguén que está no CAFI ou no Cefores? É alguén que está nunha comisión de concilio no outro centro? Ah, vale, pois entón é verdade que non tiña que ser esa praza. E, por tanto, unha vez que tenes esa información, que non a remitades a través do formulario. Pero o prazo é moi limitado. O prazo é moi limitado. Por tanto, o que vos imos pedir é que colaboredes co sindicato nese esforzo colectivo para que, nun plazo mínimo de 24 ou 48 horas, revisedes aquilo que vos interesa, aquilo do que teñades información e non o fagades chegar a través do formulario. Nós, en función do que poidamos, revisaremos todo o que nos mandedes. Estamos agora mesmo, unha vez, xa estamos empezando a traballar co cruce tamén de información entre o que non sae e os nosos datos, os que xa temos e estamos detectando algúns erros, e en función de todo iso, se finalmente a mesa se convoca o día 7 como está previsto, pois esperamos poder proporcionar antes a Consellería os datos e, en todo caso, bueno, nós o que lle demandaremos a Consellería simplemente que, se hai erros, que se corrixan, e se non hai erros, que se nos justifique o motivo. E pola nosa parte, casi 2 horas despois de ter comenzado esta asamblea, darvos de novo as grazas e pedirvos que, como sempre, participedes co sindicato no traballo que temos por diante. Moitísimas grazas, obrigado pola vosa participación e seguimos. Até logo.